organizacións sindicais que asinamos este escrito demostramos con fartura o noso compromiso coa sociedade española. Baixo a premisa do consenso, nuns momentos de tremenda dificultade, impulsamos unha serie de acordos que permitiron a construción dunha inédita rede de protección para o tecido productivo e as persoas deste país. Con isto impedimos que, fronte a crisis anteriores, se destruísen millóns de postos de traballo e miles de empresas, imprimindo así unha dirección de signo distinto, social, a política que se ha de practicar ante as dificultades por mor da aparición e extensión da COVID-19. Porén, nestes momentos en que, aínda de forma tímida, xa se avisca a saída da crisis, encontrámonos con posicións no goberno que, amparadas en inexistentes condicionamentos europeos ou en bloqueos inxustos da patronal, impiden avances en ámbitos esenciais e imprescindibles para a igualdade social e a distribución da riqueza. Sen eses avances, a saída da crise efectuarase como en crises anteriores, a custa da clase traballadora. Isto non o podemos permitir. Desta forma, nos últimos meses, topámonos por sorpresa ante situacións inaceptables. A conxelación do salario mínimo interprofesional, separándose da liña de acción mayoritaria dos países do noso ámbito. Móstrase unha inaudita compracencia cos sectores empresariais non perxudicados pola crise e négaselles aos sectores máis precarios da clase traballadora, aqueles aos que non chega a negociación colectiva, unha protección indispensable nunha condición material tan esencial para o seu desenvolvemento vital como é a retribución. A negativa á derogación da reforma laboral do 2012, coa que se tenta perpetuar o absoluto desequilibrio que as aludidas reformas legislativas deixaron no marco do noso mercado de traballo, acernando a negociación colectiva e os dereitos das persoas traballadoras e facilitando o enriquecemento dunhos poucos sobre as necesidades de moitos. Anuncios sobre indixeribles cambios na política de pensións. Os compromisos do Pacto de Toledo foron completamente terxiversados. Fronte á anunciada derogación da reforma do 2013, sorprendéusenos nos medios de comunicación con declaracións sobre a necesidade de diminuir o gasto en pensións e de articular cambios para ampliar o período necesario para calcular a base reguladora da pensión. Todos dirixidos ao empobrecemento duns sectores máis febles da nosa sociedade. Abandónanse de forma intolerable compromisos políticos para apoiar teorías que só poden ter como objetivo dar un paso máis na destrucción do sistema de pensións deste país. En suma, a actual situación política require que as organizacións sindicais asinantes deamos un paso ao fronte, chamadas a efectuar todo o esforzo necesario para impedir que as actuacións relatadas e outras cheguen a termo, quebrando unha liña política comprometida co progreso, a xusticia social e a distribución da riqueza. Por iso, solicitámosvos a todas e a todos que participedes nestas accións que vamos a levar a cabo e nas seguintes que poñamos en coñecemento, nas redes sociais e presencialmente como hoxe estamos aquí. Moitas gracias, compañeiras e compañeiros. Seguimos na loita. Agora sí, toca derogar a reforma laboral. Agora sí, toca subir o SMI. Agora sí, toca derogar